Tratábase dunha bella demanda dos veciños da zona. Diversos problemas na orografía do terreo impediron anteriormente poder desenvolver esta actuación que virá a dar servizo tanto de saneamento como de abastecemento de auga a uns 20 veciños. A obra, que está a ser acometida pola empresa Nosa, está incluída nun plan de obras da Deputación da Coruña, por un importe duns 90.000 euros. Son unhas obras tamén especialmente queridas, por canto xa foran obxecto dunha actuación no seu día, de hai bastantes anos, que polas dificultades do material, da orografía do lugar e a presenza de moita pedra, pois non se chegaran a bo porto, non? Por parte da propia Brigada Municipal. Agora hai unha concesión, fixose o beiro dun plan de obras da Deputación da Coruña e esperamos completala nun prazo de 2-3 meses a actuación completa. Pasa, ademais, por unha zona de interese patrimonial, como é o cruceiro do Laxido, unha zona que pola actuación vai conlevar incluso excavacións bastante profundas para que a maior parte das vivendas teñan accesibilidade a esta rede de saneamento e completarase un pouco esta zona, non? A actuación terá un prazo de execución de 2 meses, polo que dende o Concello confían en que poida estar rematada antes do inicio do verán.